día, Carolina. Como temos a xenda de pacientes hoxe? Moi cargadiña, moi cargadiña. Iso está ben. Ter traballo alegra a vida un. Non te parece? Si, doutora, mas os pacientes de hoxe non están moi ben da cabeza. Hai dous, un moi barrudo e outro que dá un saco, que me deron uns arrepíos. Por iso están aquí, Carolina. Por iso están aquí. Se estiveran mal nunha perna, irían ao traumatólogo. Se estivesen mal o corazón, irían ao cardiólogo. Mais está mal a cabeza e venen a psicólogo. Ten razón vostede, mas non me fago ver tanto todo xunto. Creo que estaba mellor de axudante de veterinario. A non ser polo lagarto, non chegaría aquí. Tiñamos preparado un taller de risoterapia para hoxe, non? Si, doutora, mas dubido moito que les poda sacar un sorriso saquera a ese grupo que temos. Non confías na miña capacidade como médica, Carolina? Non é iso, doutora. Entón que? Nunca hai que vin xente tan amargada e deprimida como os que están en fora. Son todos uns incomprendidos da sociedade. Pois entón, será mellor que agora deixando pasar, non é? O que vostede diga. Con primeiro basta, Carolina, que estamos traballando. Eulosio Ribeiro. Son eu. Veña canda a min, sen medo, pode sentar neste coxín. Como dixo que se chamaba vostede? Eulosio, doutora, máis coñecido por un mediome do saco. Armando Cesteira, pase. Agora mesmo. Sente aquí, a carón do home do saco, señor Armando. Pode chamarme a faltador, se quere, que é como teñen por costume de chamarme. É iso, porque Porque non podo controlarme e teño que apartar todos os candullos que atopo. E cuidar dos pequenos. E así me quedo do cume. está ben, iso hai que tratalo. Por iso estou aquí, doutora, por iso estou aquí. Antón Fontao. Presente. Pase e sente por aí. Non debería comer na consulta, que vai poñer todo perdido. Pódolle asegurar, señora doutora, que é preferible que coma isto a que faga carnicería con todos ustedes. Está ben, mas procure non lixalo todo de grasa. Ainda quedan máis, señorita Carolina. Quedan as tres Marías. María dos Neves, María Castaña e María Silveira. Pasa, por favor. Xente aquí, se son tan amables. Elo non lle sería mellor que se soltase, miña señora. Xa nos gustaría, xa, doutora. Por iso estamos aquí, por se vostede é que ande nos soltar. O médico de cabeceira non atopou medicación axeitada para soltarnos. E aquí estamos cunha médica de tolos. Que vergoña, como se decaten na aldea. É preferible iso que andar todo o día pegadas, non? Non hai antiloquite no mundo que nos separe. E vai nos separar unha médica de tolos e con pata de payaso. Xa estamos todos. Quedaba eu. Matesei un chisco porque perdín o coche de liña. Non tiña cita hoxe, mas vin o do taller de risoterapia anunciado na porta e chamoume a atención. Teño ganas de rir un pouco. Podo quedar? Todos os que teñan ganas de rir son benvidos na consulta da doutora Ledicia. Pase vostede. E quen é esa doutora Ledicia? Son eu, señora. Psiquiatra e psicóloga, especialista en terapias do humor. Sente aquí, ao meu carón, que hai un tallo baleiro. Tallo non é, mais ben é cosín. E os meus anos se custa baixar o cu. Moitas grazas. Mais agora xa me acoubei e non me ergo de novo. Estamos todos entón? E parecelle pouco. Se cada un destes fai por dous. Contróleme esa lingua, Carolina, que xa non traballa vostede na clínica veterinaria. E aquí os pacientes entenden. Vasme decir vostede que estes entenden máis ca... Pode vostede retirarse un chisco, que se preciso xa chamo. Viñeron vostedes hoxe aquí porque teñen problemas, porque se senten mal consigo mesmos, ou co mundo que os rodea. Mas iso vai acabar. No meu taller terapéutico de risoterapia, imos reír e esgallan, e esquecernos dos problemas. Imos reírnos do mundo, imos reírnos de nós mesmos. De nós, xa se
hai que mirar de quen. Temos que pensar en algo divertido e tentar canalizar os nosos problemas. Empecen por poñer un nariz de payaso que teñen a carón dos seus cosidos. Van ver como lles axuda a poñerse máis alegres. Mais parece que beberon con ese nariz encarnado. A rir! A rir! Veña, anímense! Rían porque sí, rían porque están vivos, porque lles sai de dentro, porque lles peta. A mí isto dame moita fame. Podo comer un anaco de brazo, doutora, sabe da que risa. Carolina, Carolina, suxei todo o bisome e trae algo de petiscar. Isto ten alto risco laboral. Eu non me vacinei contra a rabia. Vai ser máis difícil do que eu pensaba. Todo un reto para a miña carreira. Non dirá que non avisei. Está ben. Van ter que contarnos seus problemas. Entre todos tentaremos darles unha solución. Empece vostede, señor Lobisome, que mentras fala seguro que non lle dá fama. O meu caso é probablemente o máis triste de todos os que estamos aquí. É que ninguén ría, porque o trabo. Au! Ata hai pouco só me transformaba en home lobo nas noites de lúa chea. Eses días que habitaban ser 3 cada 28 días vagaba polos montes feliz. Pasado o feitizo de lúa, a miña forma humana volvía a vestirme e facía vida normal, como calquera de vostedes, podo vos asegurar. E que pasou logo? Que pasou? Vostede non me ve, son eu. Non. Son eu un home. Se o é vostede ben feo. Ben feo, sí señor, ben feo. Ve como se rín de min? Que non é o mesmo que rir comigo, a min isto non me fai graza ningún. E como chegou a este estado no que se atopa? Por culpa de todos vostedes. Au! Iso non é certo, que di? Sí, por mor de todos vostedes estou neste estado metamórfico, medio home, medio lobo, que xa nin miña nai me recoñece. Quen quere orar no bisome? Contos de raidas, pensan. E así estou, nin para un lado, nin para outro, mas eu teño moita fame. Acaba de dar vostede un gran paso. Xa nos contou a súa desgracia. Agora imos darlle unha aperta ben grande ao noso amigo Lobisome para que se sinta que queremos nele, para que se sinta apoiado por todos nós. Primeiro, unha garreada, logo unha aperta e un cantar. Voulle dar un consello, meu amigo. Afeites as barbas, cortes as uñas, tome unha boa ducha e saberá como lle cambia a cousa, que os homes con algo de instinto animal son ben atractivos. Fáltanos o cantar. Veña, todos a cantar e a mover os dedos. O señor lobo, moi revoludo, se feitas as barbas estará caralludo. O señor lobisome xa non será tal, se cortes as uñas que será genial. É que non comaño, que o meu olfato falle moito dano. Tome, ríe nisto. O que me faltaba agora xa me confunden cun can. A doutora ten razón, se aceita vostede un pouco, ata podería chegar a ser un actor de cine. Sempre cando se duche e quite en riba se cheira o bragún, que fai perder o sentido. Vostede cree? Au! Digo yo de corazón. Está ben. Sabemos como todo ten solución. Unhas gargalladas de ledicia que non se digan. Quen quere contarnos agora o seu problema? Eu, que preciso afogarme. Este quieto non me parte o estómago, que o teño revolto e non respondo. Ben, isto é o que me pasa. Teño por costume de aparcar as barrigas por se teño comida e pasan fame. Se pasan fame, deixo os milindres ou unhas castañas do meu saco. O meu saco, onde andará? Eu poderia deixar o meu. Total, xa non o preciso. En realidade, eu tampouco.
Agora se mira de parte dos nenos, están máis fastos. Come moitas bacteiradas e moitos bolos e parcelle un adulto cheo de bolas de seu. Xa non me precisa ninguén. Se non hai nenos que se sintan felices cando se saen con comida. Meu home, ainda habrá algún. Non, señora, non. Agora os nenos non espera de Nadal. Esperan a visita dun estranxeiro que lles de vermelho e que lles dá o que lles queren. E que queren os nenos agora? Teléfonos móviles, tablets, ordenadores, eu que sei. Unha chea de aparellos que non quitan a fame. As tablets cómense que son de chocolate. Non, esas non. Chaman de así uns pequenos ordenadores que fan de todo. E por que non fai vostede o mesmo e lle dá os mesmos agasallos? Faríalle competencia a ese estranxeiro que di. Prefiro estar no pago a rebaixar na tabendraxe. Bueno, xa se nos ocorrerá algo. Que hoxe aquí hai moitas boas vibracións. E digo eu, por que dámoslle unha aperta ben grande ao noso amigo o apalpador? Primeiro unha gargallada, logo unha aperta e un cantar. Eu non abrazo ese, por nada do mundo. Que o único que quero é apalparme todinho. Xa podemos volver aos nosos fillos. Contéñase lo que somes, que era unha oferta de amor, non unha trabada de dolor. Non me podo controlar, non me podo controlar. Xa teño a solución. E digo eu, por que o palpador e o lobisome non van vivir xuntos? Serían a parella ideal. Unha que arrexar comida e o outro todo o día a comer. Que boa idea! Mas non tiña saco para carregar comida. Xa lle dixen que eu teño un saco valeiro que lle podo regalar. Por lo menos a vostede será de utilidade. Colla e non me belisque, que non estou de humor. Faltanos o cantar para o noso amigo o apalpador. Veña, todos a cantar. Apalpa e volve a palpar, vai o palpador do candullo amasar. Deixa que te amase, non o fai por mal. Está moi preocupado por se comes ben ou mal. E xa que nos imos poñendo de mellor humor, contenos vostede cal é o seu problema, que axudará a desfacerse del. Non será tan fácil desfacerme dos meus problemas como desfacerme do meu saco. Xa será menos, conte. Vostedes xa non se lembrarán, mas hai uns anos eu era moi habitual nos fogares. Non había neno malcomedeiro que non soubese de min. Xa decía eu que me soaba o seu nome. Eu comía mal de pequena e miña nai sempre me dicía que ia vir o home do saco e levarme nel se non remataba toda a comida. Eu non teño prazer, sempre che funde co dente. Agora, xa non hai neno malcomedeiro. Xa non hai o meu saco que asusta neno ningún. Ninguén me toma os meus servizos para asustar os nenos. E iso porque coido que dá vostede bastante medo con saco ou sen el. Se un pai, a día de hoxe, asusta un fillo con o meu saco, o fillo quedaría a mirar para ele con cara de pavo. Non sabría de que lle está a falar. A un fillo, hoxe, hai que ameazalo con sacar de móvil, darlle a tablet, non deixarlle ver a tele, eu que sei, quedarse en todos esos aparelliños é o que de verdade os amola. Hai moitos outros sitios onde é preciso o seu traballo. Podería asustar aos animais dos campos de cultivo. Hai moito porco bravo e teixugo por ali estragando todo. Vostede o que me propón é que traballe espantallo, doutora. Non sei eu que outra utilidade podería ter un tipo cun saco. Esa pinta que mete medo. O meu traballo é meter medo no corpo aos nenos malcomedores. E creo que xa non meto medo ningún. Meto vos medo? Non! Sabe, doutora, máis é o que lles meto é risa. Bueno, xa se nos ocorrerá algo, que hoxe aquí hai moitas boas vibracións. Últimamente ando de inconto e vou por aí roubando palabras. Xa me parecía a mí que me faltaban palabras. Iso está moi mal. Non se poden roubar palabras. Unha cousa é asustar e outra moi distinta é roubar, meu amigo. Con algo tiña que encher o saco, non? Pois que hacen os barcos, que creo que llevan ben caros, mas non me roube palabras e quedo sen fala. Pois unha garreada para poñernos de mellor humor, a reír todo o mundo e a cantar.
pouco de paciencia, que logo vai ser a resantar. Au, xa non aguanto máis, quero comer, au! Tócalle vostede, señora. Anímese a falarnos do seu problema. Falar! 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 Tiñamos que falar todos. Iso facemos. Moi pouco, moi pouco. Cada día falase menos. A mí encántame falar. E cando empezo non hai que me pare. O que son eu, engánchame. E se me dan leña xa non hai que me solte. A xente de agora fala barato. Fala por falar. Sen pensar no que fala, nin no que di. Mesmo hai xente que perde a lingua. É o mesmo, unha vez que a fama que tiña estiven a piques de comer na miña propia lingua. Tende pasado de parar a falar con xente nova e non sabe nin o que lle estou a dicir. Non me entende. Sería que non puso dentadura esta mañá. É que vin a terapia do doutor Lidicia porque vin decir que falaba moito, que tiña moitas ganas de falar. E tamén esperaba que me falasen. Entón non ten vostede ningún problema. O meu problema principal é que cada vez me oio menos. Debería ir vostede ao otorrinolaringólogo. Que palabra máis longa, esa casi me enchía a metade do saco. Contrólese, meu señor. Continúe vostede, señora. A verdade é que sinto que hai alguén roubando as palabras e sustituíndoas por outras novas alleas. Ás veces, a min tamén me pasa o mesmo. E sempre como esta lingua se che volvese de trapo de non usala. Non hai tempo para falar, miñas amigas. Ora as palabras escríbense en WhatsApp. Eu son bella, mas aínda teño moitas cousas que dicir. Porén, semella que ninguén me quere escoitar. Non diga iso, señora. Nos estamos escoitando. Quizais debería vostede de quitar esa roupa que leva e amosarse máis nova, máis leda. Doutora, non pretenderá convertir a consulta nun salón de estética? A nosa imaxe ten moito que ver con como nos sentimos. Fora isto, fora este mantelo. Fora este pano, en dereito lombo e unha nova imaxe. Se me sinto mellor, como máis lixeira. Saberá como agora todo o mundo vai querer falarlle e vai querer escoitar. Esta historia merece unha gargallada, unha aperta e un cantar. Faltanos o cantar. Veña, todos a cantar. A Abella falou, xa falou a abella coa súa lingua tinguida de seda. A abella falou, xa falou a abella e todos contentos falamos con ela. E logo, a mí non me cantastes? Pois, non, faltanos o cantar para o home do saco, a reír todo o mundo e a cantar. Este é un home con cara de malo, un saco de liño na cachola, un pano, cativos e cativas, tedes que comer, se non queredes o saco encher. Tócades a vostedes, señoras. Logo de moitos anos traballando xuntos, acabamos pegadas como tres gatos. Eu non me dio que nin rascalo na de podo. E como poderán imaginar, isto suponos un gran trastorno na nosa vida familiar. Fágome carne, señoras. O meu Pepe xa me pediu divorcio. O meu xatín está a piques de facelo. Eu, é que ese problema non o tenho. E logo a seu home non lle importa que ande sempre pegadas as dúas. É que lle son solteira. Iso podría ser unha idea se vostede quixese. Diga lá como vostede, señora, por favor. Tendremos. Poderíame dicir en que consistía o seu traballo? Non me diga, doutora, que non vou falar de nós. Non tiven o placer ata hoxe. Non o podo creer, xa ten no ceo hai unha constelación que leva o noso nome. Que longe se estende a nosa desgraza, amiga. Somos as Tres Marías non se decatan. Iso xa nos demos conta, señoras, mas como non se aclaren... Nós esperábamos nos entrar. Nós íamos lavar a roupa ao río. Nós esperábamos os contos pola aldea. Máis rápido do que vai hoxe o WhatsApp se do demos. Aí ben xorábamos. Facíamos uns acompañamentos ben bonitos. É
que ben lavábamos a roupa, non había sabas máis brancas carnosas no clareo. É que ben lle dábamos a lingua. Non deixábamos que ninguén se librase das nosas murmuracións. Creo que xa me lembro de vostedes. Erades as que espallaban as miñas historias por a aldea para que os cativos nos esperasen impacientes pola noite do Nadal. Eu tamén me lembro. Eran vostedes as que lle metían o medo no corpo, os nenos mal comidos falándoles dos medos. Este é asustador. Comigo que pasaronse un pouco, non? Iso porque o digo. Esas tres murmuradoras deron en dicir que nas noites de lúa chía me faltaba por cativos, que eu nunca pasei de comer un cabrito de vez en cando. Xa dicía eu que se alento a Baragún tiña que vir de algún sitio. Mais agora xa nin é preciso os nosos servizos. As novas tecnologías botaronos a un lado. Quen vai querer poñer as aguas a clarear con secadora? É chulada, será? O meu diagnóstico é que deberían vostedes de adaptarse aos novos tempos. Eu xa vou bella, non sabería. Para o que lles vou propoñer non hai idade. Estou intrigada. Xa saben que agora volven estar moi de moda os seráns por toda a nosa terra. Non imos ir serán ao serán, nin tampouco la pasada. Moi lista, doutora. Sería cantiga. O que non canta nin baila, que ben facer o serán. Aprender 4 mentiras para ir contar mañán. É moi boa idea, xa noto como se me relaxan os músculos do brazo. Por fin libres. Esta historia merecese unha gargallada, unha aperta e un cantar. Tres Marías van ao serán, cantarán cantigas co pandeiro na man. Tende cuidado, mociñas novas, con a súa lingua estaredes todas. As tres Marías de lingua afiada, cantando no serán ata a madrugada. Se non me equivoco, a sesión de hoxe foi todo México. Todos foron quen de canalizar os seus problemas. Mais que outros, eu da familia non se funcionei. Xa feitas as barras. E se pon guapo, hasta eu convido a saltar. A min tampouco me importaría convidar. Agora que estou soa, non podería ser mozo. Creo que falo por todos e digo que a axudante, a doutora Ledicia, se merece unha gargallada, unha aperta e un cantar. Luchemos porque calquera elija ser o que queira e vivir a súa maneira. Luchemos porque calquera elija ser o que queira e vivir a súa maneira. Dorme sempre reservada, coa boneca abrazada, non lle gusta o fútbol nada. A serea e unha negra xogando de dianteira, de defensa ou de porteira. Loitemos porque calquera elija ser o que queira e vivir a súa maneira. Loitemos porque calquera elija ser o que queira e vivir a súa maneira. E a quen non lle fascina unha quenda danzarina con cultura brillantina. A sardinha é a primeira manexando a maneira, é unha super bombeira. Loitemos porque calquera elija ser o que queira e vivir a súa maneira. Loitemos porque calquera elija ser o que queira e vivir a súa maneira.
Si queréis, alguien quiere sacaros una foto cada paso. Venga.